Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Benvidas a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Esta é a historia dunha muller que nunca tivo medo da escuridade. E sabedes por qué? Porque onde máis negra é a sombra é onde mellor se ven as estrelas. A muller da que falamos chamábase María Rosalía Rita. Naceu un frío 23 de febreiro de 1837 en Compostela, nunha casa de mulleres. O pai era sacerdote e, como xa ben sabedes, os sacerdotes non poden aceptar ter fillos. Pois esa cativa da que estamos a falar será a poeta máis senlleira de Galiza. Unha muller brava e loitadora. Unha muller que brillara con luz propia. Rosalía de Castro. Malia as mudanzas, a súa nai Teresa, Rosalía e a súa madriña eran inseparables. Viviron en Iria Flavia cos avós, en Lestrobe cunha tía. Xa con 13 anos, grazas aos esforzos da súa nai, Rosalía era unha moza moi pero que moi educada, que vivía en Compostela. Con 13 anos xa falaba francés, tocaba piano, facía teatro, acudía a recitais. Pero foi daquela cando empezaron a aparecer as sombras na súa vida. Rosalía tiña mala saúde e viña de perder a súa mellor amiga por unha enfermidade que ambas colleron. O ano 1853 foi tamén un ano de moitas sombras. Por o mal tempo que fixo e as colleitas perdidas, foi un ano de fame. Dende súa ventá, ela vía a xente das aldeas pedir esmola, enfermar e morer. A escena que viu foi tan dolorosa que comezou a dedicarlles a esa xente humilde os seus poemas. Con 20 anos decide ir con familiares a Madrid. Ali publicou o seu primeiro libro de poemas, en castelán, a lingua que falaba a xente máis fina. Pero Rosalía non tardaría en darse conta de que o galego era a lingua na que debería volverse a escribir. A nosa cultura debía revivir. Madrid foi onde coñeceu a un excelente escritor, Manuel Murguía. E el namoraría, con el casaría e seguiría mollándose de aquí para allá. Rosalía volveu a enfermar
E outra grande sombra pasou no seu corazón, a morte de 2 dos seus 7 fillos. Vivindo entre Castelo e Galiza, publicou varias novelas e un 17 de maio publicouse a súa obra máis importante, o primeiro libro todo en galego, Cantares Gallegos. Unha obra con tanto éxito que foi traducida a moitas outras linguas, ata en xaponés. Para esta obra, Rosalía usou o seu nome e non asignou baixo un nome masculino, como se facía na súa época. Por certo, o 17 de maio xoemos de algo. Pois ben, como curiosidade, o primeiro día das letras galegas dedicouse a unha muller. E a quen? Pois a ela. Todo o mundo recoñecía o talento de Rosalía e as gabanzas non paraban de chegarlle. En 1880, Rosalía publicou outro gran éxito, titulado Follas Novas. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezais. Pero foi 5 anos despois, en xullo de 1885, cando a negra sombra do final da súa vida chegou, malia a súa eterna luz. Negra sombra que me asombra. O 15 de xullo dese ano, Rosalía deixounos para sempre. Quédanos a súa obra para celebrar a nosa lingua e a nosa cultura. Que así sexa. Viva o galego! No mesmo sol te me mostras. Isto que acabades de escoitar é a historia de Rosalía de Castro, unha muller extraordinaria. Hoxe temos este programa especial en Radio Clementino, pois cada 23 de febreiro celebramos o día do seu nacemento. Como escoitastes no conto, Rosalía escribiu un libro moi importante que se chama Cantares Gallegos. Despois de moitos anos, foi o primeiro libro escrito en galego da súa época. Cantares Gallegos é un libro onde se fala de Galiza e de todo o valor que ten para Rosalía a nosa terra. Dá a coñecer os costumes galegos e demostra que a lingua galega non é unha lingua torpe. Falando de cantares gallegos, agora os nenos e nenas de educación infantil van ler un dos poemas deste libro. Esperamos que disfrutedes do recitado e que non vos esquezades de falar en galego, para que o traballo que fixo Rosalía sirva para que o noso idioma siga vivo hoxe e sempre. Que feira, rapaza! Si cantas faremos festiña por fora, festiña por dentro. Así me pediron na vea do mar, a veta a liña que veñen e van. Así me pediron na beira do río,
que corre entre selvas o campo florido. Cantaban os grilos, os galos cantaban, o vento entre as follas, fuxindo pasaba. Campaban os prados, manaban nas pontes, entre as ervas e viñas, figueira e robles. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.